imos facer unha tarta de chocolate que se chama Reina de Saba. Estes son os ingredientes: 125 de chocolate negro, 60 gramos de manteiga, 50 gramos de fariña de almendra, vedela, almendra en polvo, 125 de azúcar glas, 50 gramos de fariña, que antes xa tamizamos, 3 ovos e un poquinho de sal. Estes son os ingredientes para hoxe. O primeiro que imos facer é desfacer o chocolate. Imos botar 2 culleradas de agua e levámoslo ao microondas un minutiño para que se desfaga. Xa temos aquí o chocolate desfeito, védelo, e imos a botarlle a manteiga para que se desfaga. Vamos a deixala aquí porque o chocolate ainda está quente para que se vaya desfacendo. E mentres, imos separar as claras dos ovos. Imos xuntar as yemas de ovo co azucre glas e imos bater hasta que blanquee. Agora doblou casi o volumen. Botamos agora a fariña, que peneiramos tamén un pouquinho. A fariña de almendra. E agora, por último, non, que ainda nos falta outro. Imos botar o chocolate. O chocolate que se desfixo con un pouquiño de auga no microondas e despois ca manteiga. E agora está templadiño xa. Ahora imos subir as claras de ovo a punto de neve que lle botamos un pouquiño de sal. Imos aló. Bueno, isto xa está. Ahora, imos mesturar o de antes, moi despaciño, de abaixo arriba. Primeiro botamos un pouco, remexemos un pouquinho máis forte este, o primeiro. E agora xa lle botamos o resto. Imos a meter entón agora a tarta, a Reina de Saba, dentro do molde.
Como os ingredientes son riquísimos, isto ten que estar de vicio. E metémolo no forno 25 minutos a 180 grados. Vamos mirando como vai. De forno 30 grados, xa o tiña quente, e imos a poñelo aí, na metade. Van 23 minutos e vamos a verificar se xa está feita a tarta. Imos pinchar aquí no centro e sale sequiña de todo. Entón, este é mellor non deixala máis tempo para que este por dentro máis jugosa. Apagamos e ímola sacar daqui. Bueno, xa imos a deixala aquí para que enfríe e depois xa desmoldamos e imos a probar.